O feito de que rondemos os 2.500 bonos xa no que son os 2-3 primeiros días, eu creo que é un éxito, pero o que realmente para nós marcará se é un éxito ou non é que se gasten, é que se empleen no comercio local, e que permita para dar a conocer o comercio local. De verdad que estamos moi satisfeitos tamén ca resposta do propio comercio, estamos xa a falar xa de 150 aproximadamente establecimentos, é dicir, que todos están adherindo e creo que prácticamente os que non o fixeron facerano en breve. É un método máis sinxelo, máis claro co que foi ao Ribeira Store online e, polo tanto, simplemente é con ese código QR poder acercarse a todos eses establecimentos adheridos. Para facer uso dos bonos de desconto e mercar no comercio na hostalería local, compre activalos antes na páxina web www.amarribeira.gal, premendo en obter bono e seguindo todos os pasos. Como requisito hai que estar empadroado no concello e ser maior de idade. Os bonos poderán ser canxeados ata o 31 de xaneiro de 2022. Cabe lembrar que por cada 30 euros de compra terase dereito a un desconto de 10, ata un máximo de 3 operacións.